Ben, bo día, señor vicepresidente. Eu quero empezar por algo por donde empezou vostede, non? Porque o Partido Popular sempre agradece moitísimo o esforzo dos traballadores e traballadoras públicos, pero nunca reflicte ese agradecemento en políticas que beneficien a estes traballadores e traballadoras. E agora volvemos outra vez, empezamos co pelotilleo e despois xa da igual que lle quitemos dereitos, que lle quitemos salarios, que lle quitemos de todo, porque xa lle agradecimos por adiantado. Entón xa está solucionado o problema. E hoxe, eu o decía onte, ben vender fume, onte no debate dos orzamentos, miramos que realmente o orzamento que vai dirixido a emerxencias baixa, descende. Por lo tanto, o que único que se nos está vendendo é un edificio maior, con máis postos para o 112, que onde se vai a centralizar todas as emerxencias, pero non hai ningún compromiso de que esos postos, por exemplo, se sean cubertos por persoal. Haberá seguramente moitas mesas e cadeiras baleiras porque o que non hai o compromiso de contratación do persoal. O 112 debe atender calquera tipo de emerxencia e a súa principal función é a coordinación da actuación de todos os organismos e servicios que interveñen na resolución da emerxencia para minimizar o seu impacto sobre a poboación. Aproveitando os últimos avances tecnolóxicos, a Xega adquiriu recentemente 2 drones para uso civil en emerxencias. A vantaxe deste tipo de aeronaves son importantes, posto que aumentan a seguridade da información real en un tempo máis axeitado, máis inmediato, e iso facilita o control sobre o risco. Ademais, que teñen un papel importante na busca de persoas desaparecidas en espazos abertos, na busca de vítimas de inundacións ou riadas, o apoio aéreo por rescate por terra e outros eventos de grandes concentracións. Pero o centro básico integrado da estrada, donde se van a integrar os servicios básicos de urxencias e protección civil, a pesar das melloras tecnolóxicas, non vai dar a resposta a estas necesidades, posto que as carencias que hoxe ten non son tratadas nese plan, non se van resolver. En concreto, a prevención do risco, non se fala de prevención, de actuacións para previr o risco, da dotación de persoal e material, vostede contou algún material, a historia ao longo destes anos e neste propio ano é que todos os servicios de emerxencias se queixaban da falta de dotación de persoal, a falta de formación continuada do persoal de emerxencias e tamén a educación e formación tanto a nivel de resposta como a nivel de prevención para a poboación. Na prevención faltan, dende logo por constar, simulacros de evacuación en edificios públicos como xulgados, hospitais, colexios que non se teñen feito no noso país. Axudas para combater a pobreza enerxética, posto que sufrimos varios incendios en vivendas por mor da precariedade enerxética que conleva a utilizar sistemas para quentar as vivendas non seguros, máis ben perigosos, e tamén aumentar o persoal que traballa, ou máis ben, poñer persoal para traballar nos meses de IRDI baixo, non contratar únicamente para os meses de IRDI alto. Se falamos das condicións laborais, as denuncias sobre a falta de medios de materiais humanos foi reiterada. No mes de xuño, xa os sindicatos denunciaban a falta de medios aéreos, cuestións que vostede tampouco tratou para a extinción de incendios forestais. E o Indacos Drones está tamén os drones non van sustituir os medios aéreos de extincións. Tamén denunciaban os sindicatos a falta de EPIs para o persoal, de equipas de protección individual. En concreto, queixen de que non se lles entregan as máscaras con filtros aptos para monóxido de carbono, dióxido de carbono e amoníaco que se emiten na combustión dos incendios forestais. Tamén denunciaban os sindicatos a pésima situación dos medios técnicos que teñen, sobre todo das motobombas que en moitos casos superan os 20 anos de uso e non conta co mecanismo de alta presión.
Precariedad laboral e situación de neoesclavismo laboral é a que están a sufrir os traballadores de Seaga, os que vostedes tampouco se referiu, e que siguen mantendo as condicións máis precarias de toda a administración galega nunha clara discriminación. A precariedade laboral e a falta de medios pon en risco a vida dos brigadistas polas xornadas excesivas, a maquinaria obsoleta, golpes de calor e falta de medios humanos, pero tamén pon en risco a vida do resto da poboación. E falando de falta de medios relacionados coas emerxencias, podemos falar tamén da falta de frota de ambulancias do 061 en Galiza, composta por 12 ambulancias medicalizadas, 101 ambulancias de soporte vital básico e 2 ambulancias non asistenciais. É decir, que para todo o territorio galego, en emerxencias, temos 12 ambulancias de emerxencias para persoas feridas de gravidade que requiran atención médica inmediata, 101 ambulancias para traslado a hospital e que só contan co desfibrilador pero que non levan personal médico, e 2 ambulancias de traslado non urxente de pacientes. E parece que definitivamente o Salnés quedará sin a ambulancia de soporte vital avanzado que le van reclamando. 11.000 servicios tiveron no Salnés en 2014, os que hai que sumar os 2.000 de protección civil, e ainda así se lles vai negar esa ambulancia. Falando de precariedade laboral, tamén podemos falar da precariedade do 061, un servicio privatizado, xestionado por pequenas empresas e que arrastran un regueiro de problemas judiciais. E ademais tamén ese traslado á estrada, o que vai provocar o traslado forzoso do personal dende Compostela, sin ningún tipo de compensación nin de explicación, pois que precisamente os avances tecnolóxicos en comunicación os que nos permiten non ter a mesma sede. Os empresarios do sector, ademais das ambulancias, denuncian que a Xunta deseñou un procedimento a medida para favorecer a Amburibérica en contra das empresas galegas que estaban levando a cabo este servicio. Así, por exemplo, en Vizcaya, o sindicato ELA denunciou a Amburibérica por incorrer en incumplimentos de contrato, por falta de contrato de adxudicación, por escaseza de falta de material, non facilitar follas de reclamación ou non ter GPS. En canto a formación continua e especialización, o interese da Xunta queda reflectido nos servicios de prevención e extinción de incendios forestais, negación da categoría de bombeiro profesional, moita profesionalización, pero non se lle quere recoñecer a categoría, e a falta de formación profesional debido á fragmentación do servicio. É fundamental profesionalizar e coordinar as emerxencias e dotalas de medios humanos e técnicos que garantan atención de calidade no menor tempo posible. Deben estar apoiados en servicios de prevención que reduzan na medida do posible as situacións de emerxencia. Non hai mellor atención a emerxencia que aquela que coa prevención se evita. E aí é onde se debe de incidir. E aí é onde a Xunta absolutamente abandona a prevención. En canto a educación da poboación, é necesario crear unha rede que desenvolva estas competencias para minimizar as consecuencias das emerxencias. En zonas rurais moi afastadas dos núcleos urbanos, como vostede decía, zonas de montaña, onde non van a ter estes servicios inmediatamente, sería importante dar formación tanto á poboación como á administración local para que sean quen de dar os primeiros pasos en caso de emerxencias, como poden ser incendios forestais, grandes catástrofes ou inundacións. E as evacuacións dos centros de acceso público, fundamentalmente, remato, señora presidenta, hospitais, concellos, estadios de fútbol, discotecas, non hai plans de emerxencia e non hai simulacros de evacuación en casos destos. A falta da xestión integrada de emerxencias é un problema, é un servicio fragmentado, privatizado e precarizado, e, polo tanto, se me remata o tempo, pero eu creo que o que debe de informar vostede é do cadro de personal e da dependencia orgánica que van a ter a partir de ahora, da organización dos servicios de prevención e loita contra incendios forestais e o recoñecemento da categoría de bombeiro e os dereitos dos traballadores de Seaga, os servicios de prevención de incendios forestais, as ambulancias de soporte vital, a súa dotación e a atención que van a prestar, os plans de formación continuada para o persoal, os plans para
para a cidadanía e os simulacros de evacuación e os medios aéreos que van a estar disponibles para as emergencias. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.